Chámome Javier e teño 9 anos. Estudo no colexio. Estudio en terceiro de primaria do colexio Ponte dos Brazos. Eu vou a recomendaros o libro As Fagas Máxicas. O libro vai de que unha vez unha nai e o seu fillo Xian, que eran moi pobres, tiveron que vender a súa vaca, que xa nin sequera daba leite. Xian foi vender á feira e cambiou a súa preciosa vaca por un saco de fabas. A súa nai colleu as fabas e tirounas pola ventá moi enfadada. Ao día seguinte, as plantas habían crecido moito ata chegar ao ceo. Xian escalounas e as plantas levárono a un castelo, e as fabas levárono a un castelo enorme. Xian foi polo corredor e chegou ata a cociña. E ata aquí podo contar. Se queredes saber máis, podedelo comprar e leedelo. A min gustame este conto porque axúdanos a desenvolver a cultura popular. Tamén porque podemos aprender vocabulario novo e porque temos unhas ilustracións moi bonitas.